O Chantada Atlético perdeu unha oportunidade de ouro para ser o líder da categoría despois de caer na casa do Pradeda por 2-1. Unha pena, pois o Arenas tamén perdera na casa Courada. Sí, foi unha pena. Cometemos un pequeno error que foi falta de concentración. Dúas semanas de descanso. Ascendemos sin xugar o partido. Salimos o terreno de xogo pois, moi paraos, sin ideas, sin nada. E ao largo dos minutos fomos entrando no partido e cando quixemos reaccionar, pois xa foi demasiado tarde. Unha pena porque o Arenas tamén pinchou e se ganara o partido, pois hoxe estaríamos líderes. Aínda quedan dúas oportunidades máis para rematar de líderes a tempada. Iso sí, os chantadinos teñen que gañar os dous partidos que restan e esperar que caia o Arenas, algo que Miguel o ve difícil. O Arenas pareceme raro que pinche porque ten que xugar co último na casa e despois ven o Garabolos a Monforte e bueno, o Garabolos non se disputa nada, antes andaba nos playoff, pero bueno, agora mesmo está fora dos playoff e é difícil que pinche, pero bueno, nos vamos a intentar hasta o último. O Chantada Atlético xogará o domingo a 6 da tarde contra o Quiroga, un partido que servirá para ofrecerlles a afección o seu ascenso á segunda autonómica. Temos ilusión de ganar o partido e dedicarlle a afición o ascenso e darlle as gracias a toda a afición polo apoio que nos estuveron dando durante toda a tempada. Unha celebración do ascenso no que ten que ver moito Miguel, xa que foi un dos fundadores do equipo e o ano pasado tamén exerceu de adestrador. Síntome moi orgulloso tamén dos compañeros de todo, facilitaronme o traballo, era difícil, pero bueno, conocía aos compañeros, fixemos o mellor posible e eu sabía que isto era cuestión de tempo. En 2 anos conseguir un ascenso, eu creo que moi poucos equipos, ou por dicir ningún, fixeron o que fixemos nós. Por iso que o domingo será unha xornada de festa no Sangoñedo para o Chantada Atlético e a súa afección. Esperemos que sí, acadar a vitoria, dedicarlle a afición e festa.